son Eladio Pazos Brea, son a terceira generación de panadeiros e me dedico a facer pan ecológico. Elaborar pan ecológico surgeu no 2008, un pouco pola facer algo diferente do que facían os demais, diversificar o noso negocio e apostar por algo novo. Nós temos certificados 8 pans, dos que máis traballamos é o pan de trigo blanco, pan integral, pan de curasán ou denominadamente camut, espelta, centeo e a nosa estrella sarraceno. O primeiro que chego ás 6 da mañán, miro os pedidos todos que temos tanto por WhatsApp como por correo electrónico, por todos os medios que hoy hai disponibles, collo e o que fago os cálculos, producimos nada máis solo únicamente lo que temos pedido, non facemos producción a maiores. Ahora mismo repartimos por mensajería tanto en Madrid como en Bilbao, Alicante, Navarra e en todo Galicia. O sello é unha garantía de traballo. A xente busca moito o sello porque saben que estamos en todo momento, levamos unha guías de trazabilidade, temos xente que nos asesora, xente que nos di como, cuándo, el porqué e en algún caso nos ayudan a buscar proveedores ecológicos. A xente que busca moito é a seriedade e que estea avalado por organismos que sepan o que é ecológico, como se fai e como se elevan. Como profesional podo dicirche que é moito máis difícil que traballar que un produto convencional. Ten en conta que aquí venos directamente da terra vai ao muiño, do muiño ven a nós. O que é puro, unhas veces nos leva moita agua, outras veces nos leva pouca agua, outras veces nos ven moi rico de gluten, outras veces nos ven moi baixo de encinas. O sea, cada día é distinto traballar con eles. A xente debería consumir un pouco de produtos ecológicos por salud, o sea, hoxe en día os estómagos, os corpos non os temos acostumbrados aos cereales que hai ahora mismo de cultivo intensivo, entonces eu penso que moitas veces é por salud, porque non veñen aditivados, non veñen vírgenes completamente. Llorar sempre, innovar cada día e aprender con cada produto.